actividades relacionadas coa interculturalidade. Hai moitas culturas representadas no San Xoán, xa que moitos nenos e nenas proceden de outros países, de outras comunidades ou forman parte dunha cultura diferente, a mayoritaria en Galicia. Esta noite aproveitamos a estupenda cociña que temos no cole para protexer unha actividade que se chama Cociña Mundo. Nela preparan os pratos de outras culturas diferentes. Tamén se fixeron dentro dos recreos de xogos de diferentes países. Xogamos no ximnasio, no pabellón e no patio cuberto. Algúnas culturas que atopamos no noso colexio pertencen aos seguintes países: China. O prato foi galletas de almendra e o xogo foi a cabeza de dragón. Cuba. O prato foi os tostóns e o xogo alando. Rumanía. O prato que elaboramos foi a tortilla de verano e o xogo cabaunal. O prato é feituga con queixo, o xogo é a limonada. Ucrania. O prato que elaboramos foi polo con cajias. Gitana. A comida que elaboramos foi cereal con champiñón. Perú, probamos o quenche e probamos a hamburguesa de peixe. Italia. E o prato foi boliñas de espinacas con requeixo. Yes, I know, yes, I know, yes, I know.